O centro de Cambados xa goza dunha rede wifi pública gratuíta e de alta velocidade. Mancomunidade do Salnés e Concello traballaron de xeito conxunto para poder ofrecer este servizo, que chega unha semana antes da Festa do Albariño. Con motivo de Cambados Cidade Europea do Viño, de feito a rede wifi se chama Cambados Cidade Europea del Vino, se instalaron 3 repetidores aquí no Paseo da Calzada. Onte os estivemos probando e a verdade que se navega moi rápido, están abertos, é dicir, todas as veciñas, veciños, todos os visitantes que se queiran conectar, vamos a ter a disposición unha herramienta que é básica, non? A idea naceu durante a visita que realizaron a finais de xuño á cidade alemá de Kiel. Pouco máis dun mes despois, Cambados xa conta con esta instalación, que requeriu da colaboración entre as dúas administracións. La concejalía canalizó la fibra porque hubo que hacer obra civil y la mancomunidad puso los aparatos. A mancomunidade encargarase de cubrir os custos do servizo que ademais chega para quedarse. Dende Cambados queren que se faga chegar ás parroquias e a intención do órgano comarcal é levalo a todos os concellos. Sigue por una razón, porque, y eso la mancomunidad, nos falta de hecho montarlo dentro, hay un tema, hay una normativa europea, hay una directiva europea que dice que en el 2020, que es una auténtica barbaridad yo creo, pero porque es imposible cumplir, tiene que haber wifi gratuitas en todas las plazas y espacios públicos de Europa. Digamos, en el ámbito de la mancomunidad vamos a cumplir la normativa europea, como no es menos de que donde está la mancomunidad haya una wifi gratuita dentro y fuera abierta todo el tiempo. Paralelamente o Concello vende conceder unha licenza a unha empresa para instalar fibra óptica no centro de Cambados. Na presentación, José Ramón Abal tamén informou de que o vindeiro 7 de agosto volverase reunir a Comisión de Seguimento da Cidade Europea do Viño para valorar as actividades realizadas no mes de xullo, principalmente o Enobús.